Uf, a burocracia. Uf. Pues yo no veo en profe. A ver, ¿cómo crees? Bachelerato. No, sí, no. No, bachelato. Registro académico. ¿Cómo? ¿Registro? ¿Cómo pongo ahí? Registro. A ver, tenemos que levar muchos papeles, como si chama esa acción. ¿Tenemos moito? Papeleo. No, papelame. Do papelame, ese o papelame, pues nunca oíra o papelame. ¿Tiñalo claro? Sí, sí, teño claro. ¿Tes claro qué? Amá, espera. Ahora ya me queda un poco en duda. Pues grau, non entendemos a burocracia. Non entendemos. No. Eu creo que é probable que non lles quedase todo claro que tiña que quedar. Igual. Da igual. Hola, ¿qué tal? Muy bien. Ven, a ver, hoxe te hemos preparado un tema para vos, para nós, que é o tema da burocracia. Gustavos a burocracia, entendo, non? Sí? Uf, a burocracia, uf. A mí gustame. Sí, a mí gustame. A mí gustame. A ti gustache. Sí. Porque gustache facer todas... Pois ven aquí. De voluntaria. Toma burocracia. Toma burocracia, ven pa aquí, anda. A ver, Elena, ven tamén ti. Xa que estamos facendo un trámite administrativo. Sí. Ven aquí, ti vas ler este papel. Sí, collas gafas, rápidamente. Vale, ti vas lendo, Elena vai escribindo o que ti lle leas. Ah, vale. Sí? Vale. Vale, Elena. Uh-huh. Veña. Todo. Todo que ponga aí, non? Vale. Porque que dúbidas temos normalmente? Imos pedir unha axuda, neste caso, imos pedir unha axuda económica na universidade, por exemplo. Entón, cando temos que cubrir un formulario, pues, pensemos que o formulario é o encerado. Uh-huh. Entón, vale. Ela vai lendo aquí lo que pon no formulario. Vale. Que é? Que pon primeiro? Data. Data que é? Data é o día. Claro. Fecha. A que? Fecha. Fecha é unha palabra que non é galega. Entón poñemos a data. Que data? E hoxe pon unha data. Unha data calquera, non? Unha data. 5 de outubro. Perfecto. Poño tamén unha. Non sei, imos... Sigue, por favor, que pon? Día. Ah, data... Pues un día, pues pongo día. Día da semana. Ah, pues. Luns. Mes. Mes, sería outubro. Veña, sigue. Ano. Ano. E 2012. Hostia. É futurista. Total, como van lentos, pues mira, che jape. Veña. Nivel académico. Nivel académico. ¿Qué significará nivel académico? Eso sé. Pues os estudos que tes. O sea, un nivel de estudos que tens. O nivel de estudos. Entón pon aí algo, un nivel de o nivel a de ver, estudos. Ti poño Non sei, pois non ven, profe. A ver, como crees? Bachelerato. Como? L, bachelerato. Non. Sí, non. Bachelerato. Bacharelato. De con R, bacharelato. Porque non sei escribir en galego. Estou aprendendo, pero non sei todavía. E teño un montón de faltas de ortografía. Eu, por exemplo, en castelano las teño. Pero en galego sí, porque non sei. Mercedes, continúa. Posgrao. Posgrao. Posgrao, non entendemos a burocracia. Non entendemos. No, a mí. Demasiado. Algunhas cuestións que teñen que ver coa burocracia. Os trámites administrativos, a min que traballo na biblioteca Ángel Casal, me parecen moi engorrosos, porque sempre hai dificultades a hora de cando vas a cumprimentalos, que si é isto que queren recoller ou non. Por exemplo, cando fixemos a solicitude de recoller os
os datos para os carnés de usuarios. Tivemos un montón de problemas, tivemos que repetilos millóns de veces ata que conseguimos un formulario no que a xente pues non se confundía tanto e non daba tanto lugar a erros. Entón tivemos un montón de problemas e de traballo con eles e resultou bastante engorroso para nós e para a xente, claro. Que máis? Apellidos completo. Como pon? Apellidos completo. Apellidos completos. Poñemos uns pon os teus. Apellidos completos. ¿Por qué? Os apellidos completos que son, Paco. Me son o primeiro apelido. O primeiro apelido e o segundo. Claro, apelido, ¿no? Apelido, escribimos con orde. Primeiro apelido, segundo apelido. ¿Qué máis? Nome de o centro, do centro. Nome do centro. Porque ibas a pedir unha bolsa, pois podemos poñer Universidade de Santiago. ¿Qué máis? Lei Mercedes. Correo electrónico. Correo electrónico. Se temos o correo electrónico, temos correo electrónico, ¿verdad, Lola? Sí. Pois, como temos que escribir o correo electrónico? Escribo aquí. Sí, pois, sí. Por exemplo, sabin.muiño@, ¿sabes facer un arroba? Claro, o teño. Bueno, pois entón, hotmail.es o punto com. Bueno. Código. Pero arroba más posta, ¿no? Bueno. ¿Cómo queres que ya poña? A ver. ¿Qué máis? Curso. Un curso. Pois da igual. Primeiro, segundo, o que sexa. Pon mellor así, segundo. Lee, Mercedes. Estoy esperando. Registro académico. ¿Cómo? Registro. No me sale. Registro académico. ¿Registro? ¿Cómo pon ahí? Registro. A ver. Registro. Ay, es que no se pronuncia en galego. Registro académico. Registro académico. ¿Eso que yo poño? Pues no lo sé. ¿Número? Sí, pon, o mellor algo así, non sei, non entendo tampouco a burocracia. Sigue. Sinatura. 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 Que é a sinatura? A materia? Pendiente. Sí. Non? Non. É a firma. A sinatura é, pode ser dicir sinatura ou é a firma. Non é a materia que temos que dar, non? A materia, senón a sinatura. Empeza por ese, non? Xa está? E unha pregunta. A ver, que máis pon aquí? Esto, tengo que decir. Sí, lee. Y aquí también. Todo que pon. ¿Qué pon arriba? Ah, sexo. ¿Cómo? Sexo. ¿Cómo? Sexo. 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 A ver, sexo. ¿Qué poñeremos en sexo? Porque... Ay, hombre. Mujer, que no es así. Claro, o mujer, o no, porque no me están preguntando si sí o si no. Claro. Están preguntando claro, o no sexo. O sexo que tengo. Claro. Mujer o hombre. Pode ser. O podemos poñer... Masculino, femenino. Pero non sei, non, eso o xénero. No. Nos poñemos normalmente ou M para muller ou H para home. Poñolle M solo, non? Sí, porque non podemos poñer V. Varón non existe con ese significado en galego. Sí, poñemos muller ou home. Nacionalidade. Nacionalidade. Sí, está ben? Sí. Poñemos nacionalidade española, nacionalidade dominicana, nacionalidade galega, que queiramos. Enderezo. Enderezo. Que será o enderezo, Lola? Un momento. Ah, perdón. Enderezo. Que es enderezo. Que enderezo? ¿Qué? Pregunto eu. Non o sabes. Epi. Eu sí. Enderezo. La dirección. Por ejemplo, en el instituto estoy acostumbrada a cubrirlo. Y, por ejemplo, ya sabía lo que era enderezo, en gallego y tal. Y siempre suelo cubrir cosas y ya estoy acostumbrada. Rúa, no sé canto, poñemos unha. Rúa, ronda de Nelle, ronda de la muralla. Número. Pazos de Ulloa, en honor a Pardo Bazán. Pues nada. Pardo Bazán. A ver, pues muy bien. Nada más. Nada más. ¿Podés decirme, Mercedes ou Elena, sí, en sexo, poderías deletrearme aquí? Toma, pon aquí. ¿Qué pon? ¿Qué letras son estas? Senta, senta. ¿Cómo? Claro, lee. ¿Esta letra cómo se llama? S. ¿A segunda letra cómo es? X. E. E. ¿A tercera? X.
Oxe. En galego, oxe. E a última? O. O. Vale? Senta tamén. Entón, escríbese oxe. O, xe. Sí? A letra, xe. Sí, Paco? Sí. Ou non? No. Tiñalo claro? Sí, sí, teño claro. Tes claro que? O que non teño claro é a da roba. Que non? É fago así, Paco. A ver, así gustache máis? Ah, agora sí. Agora sí. Igual. Da igual. Sí? É fago así. Entón, esa axuda como se chama? Unha axuda cando pedimos cartos para que estude alguén. Unha beca, unha beca, subvención. Unha beca? Unha beca se pos estudio, senón unha subvención. Non, non porque a palabra galega é bolsa. Unha bolsa. Podemos falar dunha bolsa para levar cousas, pero unha bolsa de estudos. Unha bolsa é unha axuda, unha subvención económica. Entón, estábamos pedindo unha bolsa, con B. Sí. Unha bolsa. Cando temos que levar moitos papéis, como se chama esa acción? Temos moito... Papeleo. Non, papelame. Papelame. En galego, papelame. Bueno, escribir... O papelame, pois... Nun coira, o papelame. É unha palabra que pa min é nova tamén. O papelame. Ah, va, espera. Agora xa... Me queda un pouco en duda. Papelame... A papelame. Penso que... A papelame, sí, femenino. O papelame. O papelame, sí. É máis claro. O papelame, sí. O papelame. Entonces, eu creo que é probable que non lles quedase todo claro que tiña que quedar. Sucede casi sempre cando topamos coa burocracia. Non, hai determinadas palabras, sobre todo, insisto, aquelas que non rematan o mellor en O ou en A, que tamén tes dúbidas. Entón, cando facemos moito temos moitos papéis para entregar no caso de na administración, entón, levamos que? Pois a mellor, a declaración de que? Da renda. Da renda. A declaración da renda. Renda con T. Moi ben. Da renda. A declaración da renda. O mellor, a fotocopia de que? Del carné. Do DNI. O mellor temos que axuntar, que máis? Pois, ou compulsar algo. O borrador das retencións. Da retención. Sí. Ou mellor tamén un recibo. Claro, unha nómina, un recibo bancario. Que máis cousas? A matrícula, o certificado de estudos. Un número de conta. O número de conta. Para que ingrese. Porque finalmente, despois vai todo polo banco. Mellor é que ingrese. Claro. Tamén temos que cotexear ás veces, que máis? Paco, ti normalmente cando vas á administración tes problemas? A administración non teño problema. Cando tes que cubrir, tes dúbidas, cando, como acaba de facer Mercedes e Elena... A veces, pasa que, claro, me costa moito máis que un que está afeito a estar todos os días con esos temas. Temos a sorte de que aquí os formularios... en xeneral están postos galego e castelán e algunhas palabras pois vou sacando por as comparacións, claro. Aquí na Biblioteca Ángel Casal cando temos casi todos os formularios e os impresos en galego porque é unha da misión da biblioteca, no? De promocionar e promover a cultura galega. E moita xente nos pregunta pois se non temos os impresos tamén en outros idiomas, en castelán ou e ao principio pois poñen bastante reparo en cumprimentalos, pero despois cando van lendo cada unha das casiñas e das apartados que lles preguntamos, non teñen en realidade gran dificultade en cumprimentalos en galego. Non tedes case ninguna dúbida, quero dicir, se sabedes todo. No. Dúbida non, o que pasa é que tens que dar moitas voltas para arreglar unha cousa, ou sea, tens que ir ao mellor a varios sitios distintos. Sí. Que levar... por exemplo, nunha multa de tráfico, que tipos de multas coñecedes a ti, ti conduces? Coñezo moitas multas de tráfico e normalmente estás fastidiado. A ver, por que? Porque... Pero que multas? En que situación, Mercedes, crees? De alcoholemia.
Al colegio. No, al colegio. Soplar. A soplar. Porque excedes qué. O sea, cuando vas con alcohol, o sea, tomado de alcohol, te multa o cuando... Alcohol. ¿Y cómo escribimos alcohol? ¿Sabes? ¿Saberías, Paca, escribir alcohol? Venga, venga, rápido, cerrado, mientras. A ver, ¿cómo escribimos alcohol en galego? Claro, que no tenemos que escribirlo en galego. Dos os. ¿Está bien? ¿Crees? Pues tienen que escribirse con E, con O, perdón, con O. Así, alcohol. Ven. O se no, con H también. Con H. ¿Aquí? Sí. No. Alcohol. Ah, ah, con H intercalada. Sí, con H intercalada. Valen las dos. O sea, o, ver... o alcohol, o alcohol, ah, sí, alcohol, alcohol. Non o escribín ben, o do alcohol non o escribín ben, porque, bueno, non sei se foi por nervios ou, pero bueno. Aparte que estaba escoitando os compañeros que estaban dicindo, con dúas os, e igual, pois é, con dúas os, puño dúas os. Eso está. Pero ao final non era con dúas os. Cal foi a última vez que che puseron unha multa? Pues por aparcar, por mal aparcamento. ¿Por mal aparcamento? Sí, eso es, pusieronme bastante. ¿Y conoces otro tipo de, de multa? Sí, exceso de velocidad. De... ¿Exceso de velocidad? ¿De qué más? Pues... Paco, ¿tí? ¿Conduces? Sí. ¿Y nunca ningún policía, ningún agente? Sí. ¿Chamó tu atención? ¿Por qué? Nunca me fijaron a prueba de alcohol, así que no. ¿Al pueblo de alcohol no? No. ¿La alcoholemia? Cosa rara, ¿eh? ¿Por qué? ¿Porque bebes? No. Entonces. Porque fue con muchos kilómetros, ¿eh? Nunca tuve... ¿Sabes cómo se escribe kilómetro? ¿Cómo escribiría de kilómetro? KM. ¿Completo? ¿Completo no? No, en galego, ¿eh? Kilómetro. Kilómetro. Como kilogramo. Entón dicimos un kilo, dous kilos, tamén, cando imos a compra. Yo creía que kilómetro era con K de kilo, no con Q. Me ha sorprendido muchísimo, pero bueno, los idiomas son así. ¿Sabes cómo se chama este nombre, esta letra? La Q. La Q. ¿Qué U? ¿Qué? En galego, ¿qué? A primeira. ¿Qué U? E cando nos poñen unha multa, que temos que facer? Pagar. Nunca na vida me pagar, moi ben, Lola. O primeiro é pagar. Sí. E a quen lle pagamos? Se si é posible, a guardia, non? No, que a lo mejor se lo queda. Non, pero temos que pagar. As veces pagamos con tarxeta, en efectivo. Non, imos pagar rapidamente ao banco, facemos un pagamento onde... Claro. No banco para o concello, normalmente, non? Sí. Quen claro, é o concello. Que re... Que fai? Recaudar. Recadar. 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 Recadar, non? A recadación, que fai? Recadar. Recada, recadan. Recada. Quen? O concello, case sempre, non? Non, no. E cando estamos, por exemplo, como? Na cidade moitas veces temos un minuto, imos rápido, e que facedes? Que cometedes? Que infracción cometedes? Aparcar de en doble fila. En doble fila, aparcades en doble fila, que está mal, claro. E que facedes? Pero aparcamos igual. Entón, despois que facemos un... Temos que faz algunha vez un recurso, un escrito... Sí, a veces pues, faz un descargo, un escrito de... Algunha vez fixeches sí, algunha reclamación? Sí. Ti mesmo ou a través de alguén? No, fixen eu mesmo e outra vez fixen a través de alguén, pero o resultado foi o mesmo. ¿Sabes? Nada. Que foi? Naquere... O pagamento. Como que pagar? O pagamento, sí. En doble fila se non che leva a grúa antes. En doble fila, claro, se non che leva a grúa antes o coche. Claro, o vehículo tamén. Pagas a, doble, coche, a multa. O coche, sí. A grúa, a malo taxi. O sea, se nese caso. Como, como? Nese caso son tres multas. Pagas a grúa, claro, a multa, razón. Malo taxi, pero coche. A grúa en galego non é o guindaste. Eles xa fan, xa saben todo. A lo de guindaste eu sabía. Sí, o de lindastre xa os sabías. O de lindastre, eso sí que xa oira. O de lindastre, sí, xa é máis, un pouco máis común. O guindastre, Ai, espera, agora xa dudo. A guindastre, creo,
A guindastre. A guindastre. En femenino. En femenino. Ahora dime que no. Masculino. O a guindastre, no, es femenino. A guindastre, sí. O guindastre, a ver, imagínate. Para que quede claro también. Sí, afanar. Se fai unha guinda. Claro. Resumimos, ¿vale? Então, que fixemos hoxe? Topámonos con... Ca burocracia. Demos así de fronte con que? Coa burocracia, que é que fixemos unha... Un papel, cubrimos un... Fixemos unha bolsa. Unha bolsa. Então, un exercicio de ver como as dificultades que temos normalmente cando cubrimos un formulario. Aprendemos algunhas palabras como bolsa, tamén ben, ben papelase, que non lo sabía. Papelame, iso foi o que aprendemos hoxe. Aprendemos a pagar. Sí. Veña, pois ata mañá. Ata mañá. Yo creo que Sandra con el paso del tiempo ahora está más relajada, como ya nos conocemos, no tiene confianza, nosotros a ella. Sí, eu estas alturas pues, vexo a quizás máis solta, que das clases pues, máis un pouco máis animadas. Sí, está máis ligera. Se ha destapado máis. Cando nos vamos, ela xa está de volta nos moitos tempos. A estas alturas, pecharía os ollos e diría, sei o que me vai dicir Paco, e sei o que vai dicir Mercedes, e case ou podo atreverme a dicir, ou a pensar o que pode dicir Xosé. Non ten paciencia. Bueno, polo menos que mi.